refectorio do Museo Provincial de Lugo acolle a terceira edición dos percorridos pola colección numismática, neste caso, adicada aos tesouriños. Comezamos fai dous anos ca moeda prerromana, romana e medieval, o ano pasado a moeda moderna e contemporánea, e este ano tócanos a unhas pezas senlleiras, que son os tesouriños. Os tesouriños, entendidos como un conxunto de monedas, neste caso, os que se conservan no Museo Provincial de Lugo, son principalmente romanos, pero tamén hai algún medieval. Un percorrido que nun futuro tamén dará a coñecer moedas estranxeiras e medallas. Por o momento, os visitantes do Museo Lucense poderán ver que son estas pequenas pezas que se agochaban para o futuro. Son conxuntos de diversas cronoloxías e épocas históricas e son, como decía Pilar, unha gran fonte de información sociocultural, económica, antropolóxica, histórica, política, religiosa, etc. A Deputación de Lugo, a través do Museo Provincial da Cidade, aposta polo traballo e a investigación neste campo que amosa o pasado da sociedade. Isto non é froito simplemente da recopilación dunhas cuantas pezas, das moitísimas que alberga o Museo Provincial, sino que é froito do traballo e da investigación de moitos anos para chegar a expoñelo público e para ofertar un xeito diferente de coñecer a nosa historia, de coñecer o noso pasado a través das moedas. Se trata basicamente de investigar, de estudiar e de dar a coñecer tamén as nosas coleccións e o traballo que realizamos internamente estudiando as coleccións. O percorrido polos tesouriños poderase ver en Lugo ata o 31 de agosto. Posteriormente estará disponible para exposicións itinerantes.